iniciamos entón o pleno o primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Conocen as actas. Sí, boas tardes. Como supoño que esta é a última moción que vai ter o Grupo Municipal do Partido Popular, onde reclame algo ao Goberno de España, xa manifestamos que vamos a facer un seguimento especial de como se traslada ao Goberno de España o acordo que tomamos no pasado pleno, onde lle pedíamos que se aplazaran dos 5 anos actuales os 10 que pedía a moción que presentou o Partido Popular de Moaña. Boas tardes. Como xa fixen constar no pleno do día 27 de outubro, vou solicitar ao concelleiro Ángel González a retirada das expresións despectivas e ofensivas que incluíu na súa intervención na discusión da moción do BNG para a redacción e execución dun proxecto de rede de suministros de agua municipal dos Piñeiros, a Xaldes, a Baceda, a Fraga e a Paradela. Naquela ocasión soliciteille que, dado que consideraba ofensivas e despectivas as expresións empregadas, que tivese a ben retiradas. Creo que o momento para poder facelo, naturalmente, a súa intervención nese punto, como a miña que lle segue, é este momento. Gracias, Ricardo. Bueno, boas noches a todos. Señor Millán, é que me pon moi fácil. Pon moi fácil. E venme dando a razón a mí do que levo dito os 4 anos anteriores que usted aquí no Concello estaba perxudicando totalmente a Moaña. Estaba perxudicando totalmente a Moaña. E aquí esta é unha prueba, porque nin siquiera leu a ata do secretario, nin siquiera se molestou ler a ata do secretario, nin penso que os señores que traen ustedes aquí, que do seu partido, de Tiro e demais cámara, pasa que ustedes nos grava, só nos grava o PSOE a nós, ten que estar aí o que eu dixi. E no cal me ratifico. Eu dixen que se usted se fora a ver, non que eu mando, se usted se fora a vir para veros, eu iría a visitar. E vou dicir que despois, ao día seguinte, usted facer esa declaración súas, que non as que eu dixen, pois por a calle parou moita xente. Que non me dicir. Alguna, como usted sabe, eu teño amigos de toda a vida no bloco, porque eu sou de Moaña. E algúns me reprocharon, bueno, como lles eche isto? Perdón por a expresión. Eu lles expliquei, entenderon perfectamente. Tamén tuve outras, a gran maioría, que me felicitaron. Tamén eu dei a explicación, porque non dixera iso. Pero o que máis me chocou, señor Millán, foi que moita xente que conozco, un eu, pero que conozco tamén moita xente, que tamén me reprocharon para que eu mandara a palabra. Eso foi a gran maioría que tuve eu de reproches. Eu sigo me ratificando no que eu dixo. Eu non mando a nadie de Moaña, ao contrario, eu quero que venha xente para Moaña, non como usted, que só dixo moitas veces. Pero me ratifico no que eu dixo. Eu non me vou a decir o que eu non dixo. Eu dixo que se usted se for, non que eu votaba. Eu alegro-me de mirar a Moaña, e máis sobre todo, mirar a pasear como miro por as aceras. Eu alegro. Pero tamén quero pedir, señor alcalde, que por a miña parte, eu quería solicitar a dimisión do señor Millán. Porque vamos a ver, se é unha reprobación que eu non a dixo, vostede, e de botarlo fora de Moaña, pois a me dirá que é, para min, e máis para moita xente e para moitos vecinos, o que usted fala
no pleno e que non recolle o seu compañero de partido, de Cámara, porque, mire, palabras súas contra a miña persona: soberbio, chulo, racista, xenófobo, sinvergüenza. E vostede non dixe a mí nunca nada disso. A mí a xente moi non me conoce. Eu non fui a universidade, como foi usted, Santiago, imagino. Usted diría, digo a Santiago, e Santiago para un. Pero eu teño a universidade do mundo. Eu recorri moito mundo. E traballei con moita xente e de todas as razas. E nunca tuve un problema con nada. E pode máis mañán preguntarle a xente que me conoce e que yo diga. E despois, do señor Piñeiro, non me quero acordar, porque fascista. Espero que sepa ahora o que é ser fascista. Señor Miñán, usted a un vecino, cara dura, cagarse arriba da oposición, estar mal da cabeza, pesado, a outro vecino, chamarle somatén, cagas pola boca. Esas son as súas palabras. Esas son as súas palabras. Que por parte desta bancada nunca escutaría iso. Simplemente que conste en acta, señor alcalde e o secretario, que pida a dimisión do señor Miñán como portador do Partido do Bloque Nacionalista Galego. simplemente unha aclaración ao señor Víctor Pastor. Señor Víctor Pastor, aquí estáse cumplindo coa lei. Nós nada máis chegar todas as mocións aprobadas, se está dando o trámite, cousa que non se facía anteriormente, e usted sabe o camino. E nós trasladaremos a Madrid, a Santiago, a Pontevedra, onde sea necesario, porque o país está en crisis. O país cada día é máis pobre. As familias están perdendo casas. Hai 5 millóns de parados. Quere que lle explique máis cal é a situación do noso país? Quere que lle explique cal é a situación de máis de 2.500 veciños de Moaña en paro? Quere que lle explique, non mirou na prensa outro día, unha señora perdía a súa casa? Quere, de verdad, que quere que sigamos trasladando a Madrid? Que estuvo facendo usted aquí? Trasladou algo a Madrid? Non tivemos ocasión, unha corporación, os 4 anos anteriores, de trasladar a Madrid o que estaba sucedendo en Moaña? E que tiña os ollos usted pechados? Esa é realmente a situación. Entón, nós vamos a trasladar a Madrid, pero déanos a oportunidade de trasladar a Madrid o problema que teñen os veciños de Moaña. Que nós usted demos a oportunidade durante 4 anos e exigimos con mocións e presentaremos as mocións que faga falta. 1, 2, 3, 4. Presentaremos sempre para defender os veciños de Moaña. Sempre. Sempre. Iso é un tema que temos moi claro e o estamos facendo. Porque hai que darnos a oportunidade de poder continuar facendo a labor que estamos facendo. E intentar erradicar o primeiro problema que ten este país, o primeiro problema que ten Moaña, que é o paro. Usted sabe tamén como a mí. E iso non podemos negar. Outros o negamos, nós non vamos a negar. Sabemos que cada día temos máis paro, pero hai que pelear todos juntos, arrimar o hombro para salir desta crisis, non enfrentamentos. Señor Fervenza, está vostede presidindo o pleno do Concello de Moaña. Non está en ningún mitin electoral. Xa acabou a campaña electoral. Díxenlle que me vou a preocupar, vou a interesarme se a moción que aprobamos o pasado pleno se lle dá curso. Foi o que lle dixen, e ademais estou seguro que vai ser a última que salga do seu grupo político respecto ao goberno de España. E, por favor, non estamos en campaña electoral, se acabou, saen os resultados electorales, e punto, non hai nada que decir. Presida usted, por favor, o pleno como ten que presidirlo. Sí, da intervención do concelleiro Ángel González, debo entender que se reafirma no que dixo, reafirmase na súa maneira de proceder e de falar desde o seu escano, e que ademais, como se sente orgulloso e arroupado por todos os que o saúdan e o aplauden, pois vai seguir facendo o mesmo, que non é máis que o que leva facendo desde hai 4 anos ou pouco, desde aí. Vai igual desde o goberno, desde a oposición, no pleno, nas comisións, onde lle parece. Usted é así e temos que entendelo porque ademais o apoio. Moi ben? Resulta que eses 3.747 votantes do Bloque Nacionalista Galego
que son os que respaldan a miña presencia neste pleno, como a dos restantes compañeiros, resulta que non están de acordo, nin o aplauden. E tampouco permitirían que a 6 meses dunhas eleccións me fose e dimitise. Entón, sinto, non depende de vostede que eu demita, non depende do señor alcalde que eu demita, non depende deste pleno que eu demita, só depende do meu grupo político e do apoio de todos os miles de moañeses que nos apoian e nos siguen apoiando, e que consideran aberrantes, consideran fora de lugar e sin explicación, por moito que pretenda darlle as expresións que utilizou neste caso contra mí, como as utilizou pouco antes nunha comisión informativa tamén contra mí, como as que utiliza a Totío normalmente, porque está na súa natureza, contra o concelleiro Valentín Piñeiro, como as utilizou contra o concelleiro do PSOE, Víctor Pastoriza, no seu momento, como as utilizou incluso con persoas que non eran nin sequera do goberno, como Eulogio Santos Leites. Sabemos que esa é a súa natureza. Sabemos que é así, é a súa universidade da vida, debe ir a unha universidade de pago. Os que fomos á pública, pois saímos de mellor educados. Na súa universidade de pago enseñaron a falar así, e como, polo visto, non se arrepinte, non nos queda máis remedio que presentar, cando chegue o momento, a moción de reprobación que ya anunciamos. Sentímoslo moito. Eso sí que podemos facer. Máis intervención? Vamos a ver, señor Mosqué, estamos en dereito de facer o que queira. Fálame de apoio, vamos, sí, evidentemente, que ustedes teñen un apoio ao cal eu respeto, nada que usted pense, pero tamén eu podo dicir, porque usted non vai 4 anos para atrás, nós nas primeiras eleccións tivemos tamén 3.000 e pico de votos e ahora mesmo temos casi 6.000 votos. 6.000 votos, o sea, que se usted o apoio a este concelleiro e aos meus compañeros tamén. Penso que é unha decisión súa que usted non quere entender, está nervioso, non sei por que, señor. Está moi nervioso. Realmente, como temos falado, realmente usted non quisera estar aquí, está obligado a estar, pero eso é problema serio. Ese é problema serio. Pasamos a votación. Votos a favor da acta. Votos en contra. Abstencións.